Ho, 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 ho! Felices festas. Bo Nadal. Isto nada ten que ver, no meu caso, coa relixiosidade. Mais ben, é un tema de cultura. Non quere dicir que teña máis nin menos cultura. Teño a cultura que teño, a que me deu a miña familia, a que me deu o pobo, a que me deu a miña vida. Esa, gústenos ou non, é parte da nosa cultura. Parte da nosa cultura. Utilizamos o Nadal para, eu penso que vivir de forma directa da ilusión dos nenos, da ilusión. Eso que de maiores vamos perdendo. Perdemos a ilusión, perdemos a nenez, perdemos, non sei, é como somos maiores, non podemos ter ilusión, ou as ilusións que tivemos se foron destragando polo camiño por múltiples motivos. Eu cumplo agora nada 55 anos e teño máis ilusión que nunca. E esa ilusión que teño pola vida, porque a vida dá oportunidades, tamén dá patadas, pero dá oportunidades e hai que aproveitar esas oportunidades que dá, esas cousas bonitas. Esa ilusión non se pode perder. No momento que perdemos a ilusión, perdémolo todo. É un sinsentido. Parece que é un castigo estar aquí. E non. Temos que seguir tendo a ilusión, porque está aí, depende de nós, non temos que ir a buscala moi lonxe. Está aquí. Ánimo a todos os que non o vexades como a min, todo é respetable, e felices festas. Vivide a cultura, vivide a cultura boa, non hai cultura mala tamén, cultura boa, vividea, e disfrutade todo o posible, e se non pode ser, pois, acougade, pronto pasan. Felices festas, peña.